Intento que a música sexa un medio de expresión. É outro debate, non? Porque de cara a facer algo que acredite que ti estás capacitada para dar clase de pandeireta, entramos en como facelo, en base a que título vai ser enfocado a que é moi fácil. Os 90 pegou moi forte e houve xente que a levou, parece que a lo arriba. Tamén parece que a lo arriba foi salir de Galiza coa gaita, no? Que pues, tamén un pouco paradóxico tocar a gaita cunha orquesta parece que é dignificala cando realmente pues, a gaita é digna porque é digna e non ten máis, non necesita desas cousas externas para dignificarse nin dunha suposta cultura culta. Al final pues, a cultura tradicional tamén é culta. Aquí hai moitísimos anos que se canta música en inglés e que a música en inglés foi referencia e a xente non nin fala máis inglés nin aprendimos a falar en inglés nin mellor nin peor, non sabe falar inglés, non? Escoitar música en galego non precisamente vai ser algo directamente positivo para a lingua, que axuda, probablemente. O Santiño San Andrés. Bueno, vou algo. Imos. Sempre estuve un pouco ligado coa música tradicional por cuestión tamén de casualidade, non? Tiña un veciño que tocaba a gaita e pois con 6 anos, 6, 7, pois empecé a aprender un pouco con el. Pois a raíz dali fun a clases con Dani Bellón, con outra xente, despois entrei no conservatorio. Aí tamén din con moitos profes de rebote, outros máis tempo, menos, pero e despois, bueno, a pandeireta pois foi un pouco como unha formación paralela, nunca fun, digamos, a unha clase como tal, algo como complementario á gaita, non? Non, a gaita está como calquera outro instrumento, non ten un plan de estudos concreto, sino superior, pero o que é o grado elemental e o profesional, o plan de estudos é o mesmo. Estudase armonía clásica, estudase... Bueno, sí que hai algunha pequena adaptación, porque claro, evidentemente, pois, música de cámara, pois a gaita non pode tocar cun violonchelo e cunha flauta, principalmente porque non hai repertorio e porque pois tampouco ten moito sentido. Depende para o que, non? Pois a solución que se utiliza aí pois é illar as gaitas coas gaitas e que non saian da aula de gaita. Ten sentido porque sempre está ben saber de cousas, non? Pero evidentemente pois eu cheguei a, non sei, terceiro de profesional, que é cando se empeza a estudar armonía, a analizar unha sonata. Eu nunca na vida nin toquei nin vou tocar unha sonata coa gaita porque pois non procede. En cambio, pois, outros compañeiros e compañeiras pois, de piano, de violín, de outras cousas, pois, si están familiarizados xa con eso, e a hora de analizar eso, pois, van diante, non? A ver, eso é un terreno complicado, porque eu digamos que sí que vivín un pouco eses dous mundos, o mundo máis académico, non? Tampouco lle quero chamar profesional, porque creo que hai moitos profesionais fora dese mundo que fan cousas moi ben feitas, incluso mellor que xente que está dentro, non? Nese mundo académico existe un método que eu tiven a sorte de dar con xente que me ensinou pois, a sair un pouco del, non? Temos unha partitura e o método de traballo en xeral é a partir desa base, non? Pero sí que é certo que en moitas ocasións houbo momento para a expresión, digamos, persoal. E sí que din con xente que por sorte pues, me ensinou en base a estruturas aprendidas, evidentemente, a crear. Sí que é certo que fora dese mundo académico, que parece que moitas veces hai máis pé a esa improvisación, tampouco é así, porque moitas asociacións, moitos grupos ou lugares que se traballa con música tradicional dedican o seu ano a traballar un repertorio e un baile concreto e non salen dai. Creo que esa dualidade mundo académico pechado e mundo vamos decir mundo asociacións entre aspas, máis libre e máis dado a expresión a improvisación. Pois, creo que non son dous compartimentos tan estancos e que ao final pois, un pode beber do outro e moitas veces pasa ou non.
xa non son tanto coñecementos, senón é un achegamento que tes que ter á tradición e ás estruturas e os códigos propios dela. Podes facer iso desde un coñecemento teórico e emulalo, ou podes facer iso desde non desde o non coñecemento, porque evidentemente pois os gaiteiros de antes sabían o que estaban facendo, pero non lle sabían poñer un nome a esta nota ou a esta outra, ou un adorno, non lle sabían chamar dunha maneira, ou porque simplemente tampouco lles facía falta. Eu creo que tamén aí levamos xa como unha carreira moito máis feita no mundo da gaita que igual noutros ámbitos. Si que é certo pois, que nos 90 pegou moi forte e houve xente que a levou parece que alo arriba e bueno, tamén parece que alo arriba foi salir de Galiza coa gaita, no? Que pues, tamén é un pouco paradóxico eso. Ou bueno, pues, tocar a gaita cunha orquesta parece que é dignificala cando realmente pues, a gaita é digna porque é digna e non ten máis, non necesita desas cousas externas para dignificarse nin dunha suposta cultura culta, no? Ao final pues, a cultura tradicional tamén é culta. É probablemente por ese camiño que xa está moi feito, non? E que a día de hoxe pois, podes entrar en internet e descargar 50.000 tropecentas partituras de gaita. Tamén podes atopar moito outro material, pois, non que sei, de pandeireta ou de baile, creo que máis reducido, pero sí que non é escrito nunha partitura. Eu creo que eso dá pé a que se vexa que a muiñeira de tal sitio é desta maneira. Eso pode ser a base da muiñeira de tal sitio que alguén lle escoitou a este señor ou que alguén gravou e alguén transcribiu, pero probablemente ese señor a segunda vez que a tocou xa non a tocou así, ou probablemente outro señor dese sitio que tamén a tocaba pues, buscaba outras solucións, no? Eu creo que como xa houbo ese boom e xa se traballou tanto con eso, xa hai moito material feito, pois é máis fácil tamén moitas veces coller do que xa hai e ir tirando con eso que facer cousas novas, non? Ao final, pois tamén é fácil coller unha partitura e decir, vale, esta é tal muñeira, é tal xota, fago iso, pero non me abro a, pois, eso, a dar a miña visión persoal desa muñeira ou desa xota, que non ten por que ser máis que, pois, ao final de frase, en vez de acabar, pois fagolle un adorno, un xiro melódico que a min me gusta, sempre cando respete un pouco os códigos e as estruturas aos que me teño que amoldar, no? Cando estou tocando algo que provén da tradición. Sí, bueno, a ver, depende moito do contexto, non? Eu aí intento que a música sexa un medio de expresión. Evidentemente, pois, tes que adecualo ao momento e ao lugar no que esteas. Pois, eu que sei, dase o caso de que vas tocar a unha boda e piden que na saída toques a muiñeira de Lugo. E dis, Dios mío, como vou tocar a muiñeira de Lugo? Que a muiñeira de Lugo xa me rompa a cabeza. Bueno, pois, por que non vas tocar a muiñeira de Lugo, pero facendo a túa e meténdolle polo medio pois algún adorno ou algunha cousa que che faga disfrutar máis de algo que xa estás farto de tocar e de escoitar, e incluso pois igual se estás tocando con xente que coñeces e que aprecias, pois tamén pode ser un xeito pois de pasalo ben, non? Ou eu que sei, ou estar tocando pois a muiñeira de Lugo, de repente cambiar de parte, a tocar outra cousa distinta e intentar pois tamén confundir os da música, e claro, como estás nun contexto no que non vos podedes confundir, pois non sei, eu creo que son esas cousas as que tamén fan bonito esos momentos de compartir, non? Porque ao final a música, ademais de expresión, tamén creo que ten que ser un pouco de eso, compartir, sobre todo na tradición, porque non é o mismo que unha persoa que leva tocando o violín 30 anos na súa casa como un loco, se sube a un escenario e toque diante de 3.000 persoas e se vai así, expresa, pero bueno, creo que tamén comparte, pero creo que é diferente, non? Creo que isto se entende. É outro debate, non? Porque de cara a facer algo que acredite que ti estás capacitada para dar pois, clase de pandeireta, entramos en como facelo, en base a que título vai ser enfocado a que, tamén, porque agora mesmo pois tampouco existen unhas estructuras onde se poida dar clase de pandeireta e as exixencias sexan, porque é certo que a gaita é un instrumento que
cas súas limitacións, tamén ten moitísimos recursos. Podes te enfocar máis na tradición, podes te enfocar máis na música de autor, podes te enfocar máis en facer pitidos con ela, pero tes unha serie, un abano grande de posibilidades cos que eu creo que podes explotar e pasar anos facendo unhas cousas e facendo outras. Coa pandeireta tamén, pero creo que estruturar, quer dizer, o conservatorio de percusión non estudas batería, nin estudas marimba. Estudas batería, estudas marimba, estudas timbales, estudas 50.000 cousas, porque ao final, pues, creo que de alguma maneira pues, está limitado. Entonces, creo que no conservatorio non tería cabida iso. Entón, non sei cal sería a estrutura educacional correcta para eso. A ver, ao final pues, é moi fácil na música en xeral, pero sobre todo na tradición, que moitas veces vivimos de imitar e buscamos eso. Eu creo que na gaita sí que pasou e sí que se busca, digamos, esa estandarización e ese xeito tamén, pues, xa non só a nivel interpretativo, sino tamén pues, de afinación, que vai un pouco todo ligado, non? E bueno, creo que aí nestas últimas décadas houbo como diferentes referentes pois a xente que foi aprendendo pois foi mirando para eles e seguro foron estando no top, pois foi cambiando, digamos, a visión e o camiño a tomar. Pero na pandeireta eu creo que tamén pasa un pouco o mesmo, non? Hai como, bueno, pois certos grupos, houbo e haberá, porque van cambiando, repito, pois cada vez tamén vivimos nun mundo que é todo máis rápido e van cambiando tamén máis rápido, pero que ao final pues, hai certos grupos que tamén son referencia e certos timbres de voz que creo que se buscan bueno, pues, hai xente que tira por un sitio e hai xente que tira por outro. Moitas dos testemunhos que temos en grabacións, en recollidas, son de xente maior. Pois imitar ese xeito é unha das solucións que a xente busca. Despois tamén conservamos grabacións anteriores, pois eu que sei, como as de Alan Lomax, por exemplo, que hai xente moito máis nova cantando e o xeito é distinto porque o instrumento non tiña 80 anos no momento da grabación, que igual tiña 30. Eso tamén se nota e evidentemente pois o xeito é diferente. Podes buscar podes buscar outro, podes buscar parecerte a este grupo que busca este ou parecerte a este grupo que ten o seu xeito propio, non? Eso, pois, vai en cada un, pero creo que sí, que tamén está estandarizado, tanto na gaita como na pandeireta. Creo que é algo que se pasa moi por alto. Bueno, non nos paramos a pensar cal é a técnica, digamos, correcta, porque por outra parte pois, non hai unha técnica correcta, unha maneira de colocar a voz correcta, por isto que falábamos, que pois, podes tirar cara a moitos camiños, pero sí que é certo que pois, o corpo traballa dunha maneira natural e orgánica. E moitas veces por querer imitar certos timbres ou certos xeitos de cantar, esa maneira orgánica pérdese. A día de hoxe, ademais, que os pequenos non cantan. Eu creo que estamos no primeiro momento da historia que aquí que a xente non canta, porque antes a xente iba a misa, antes no colexio cantábase moito. A día de hoxe a xente non canta e os pequenos non saben cantar. Hai moita xente que non é capaz de afinar unha nota. Pois eu vexo cos meus exemplos máis cercanos, os meus avós son xente que non teñen ningún tipo de estudo musical e cantan e saben cantar e viviron a música. Bueno, toda a xente maior e todos os vellos que nos veñan á cabeza, todos saben bailar un ajarrado tamén. E eso hoxe en día pues, está desaparecendo. Non sale orgánicamente a voz para moita xente, non sale orgánicamente o baile. Claro, pásase por alto porque parece que é algo que todos que nos vai salir. Creo que non é así. Bueno, nos deberíamos de parar un pouco máis, polo menos a preguntarnos
cal é o camiño a tomar? Cal é? Pois eu non o sei. Desde logo pasa por cantar e pasa porque os nenos canten, porque como escoitan e escoitan e escoitan non sacan nada, pero os pequenos na escola seguen pasando moito tempo. Creo que é unha disciplina super transversal que podes traballar moitísimas cousas, porque principalmente a palabra, a lingua, podes traballala a través do canto. Matemáticas, bueno, non o sei. Poderíamos estudialo, pero non sei, unha clase de galego, igual que se estudan as cantigas de amigo. Bueno, este ano parece que xa se vai ser tamén o boom, ¿no? con as letras galegas, pero a ver se queda aquí o conto ou se ten algunha repercusión, porque é probable que non. Entón, pois tamén eu creo que hai que facer esas reflexións. Eu vivo en Ferrol, e Ferrol é un lugar, sí que é certo que sempre houbo colectivos relacionados ca música tradicional, pero dunha maneira, bueno, pois moi sesgada, e que aínda a día de hoxe creo que non se sumaron a este carro de aire fresco, de tomar as cousas sen ese dogmatismo. Falábamos antes pois, das bandas de gaitas, non? Sen esa estandarización a que buscamos, non? Creo que ese boom trouxo de bo iso, que pois, hai moitos lugares que bueno, cada vez máis xente que se dedica pois, a difundir, e cada vez máis xente que se dedica a buscar información, digamos, verídica, e non tomar como tradicional ou como popular. Bueno, popular sí sería, ¿no? Igual, pero non tomar como tradicional cousas que non o son. Que me parece negativo? Precisamente que se beba desta tradición para camiñar cara modelos de música ou de ocio que xa existen noutros lugares, e que eses modelos se importen pois aos contextos nos que tradicionalmente non veñen estando. Está moi ben que eu colla unha melodía tradicional e lle meta un chunda por atrás, a min non me parece algo necesariamente negativo, sempre e cando eso estea no sitio que ten que estar e non se confundan conceptos. Eu podo facer o que a min me dé a gana, e sempre cando faga as cousas con respeto e tirando de fontes verídicas e con respeto caro que fago, pero xa non vai tanto en min e na miña proposta, senón en quen a compra e en quen a consume. Descargar unha partitura de internet, por moito que sexa da muiñeira de ali abaixo, eu creo que non é unha fonte verídica. Unha fonte verídica é ver un vídeo dun señor tocando e ver que fai, e daí pois ti sacas o que a ti che pareza ben ou queiras, depende pa o que o queiras montar ou o que queiras facer. Tes que ter a sorte de ter alguén a quen acudir, pois igual tes unha persoa maior que tocaba a gaita que pois ainda non morreu, e claro, eso cada vez vaise agotando e estamos xa nunha conta atrás, non? Pero se podes acudir aí, pois genial, pero hai moita xente que evidentemente é só cuestión de sorte, e hai moita xente que non vai poder facer eso, entón tamén tes que ter a sorte se non podes acudir a esa fonte primaria directamente, de que alguén che pase material, petar con alguén que che abra un pouco a porta. Para min eso sí que é algo negativo. A administración sí que creo que ten parte de responsabilidade, e igual que existen bibliotecas públicas, pois e arquivos públicos que xa existen, pois porque non vai existir un arquivo público de respecto a isto. Sí que é unha situación que hai que resolver, pero non é un problema, non? Porque resolver no sentido de que no momento no que queremos escribir nunha partitura o que este señor fixo, o que aquela señora cantou, temos que buscar unha opción, pero volvemos un pouco de antes, non? Probablemente na segunda volta que lle deu a moiñeira xa cambiou moitas cousas, e probablemente esta señora, pois, igual non está claro nin o que está facendo, porque a capacidade que ela ten de execución pode ser a que sexa, non? En cada caso. A partir de aí tens que tamén saber interpretar o que che ven
Evidentemente, pois, tamén tens que ter unha bagaxe e tens que saber adaptarte. Poño un exemplo para que sexa moi claro, non? Tes unha grabación e falta metade dela porque dañouse. Colles e resulta que falta a mitad da segunda parte da muiñeira. Podes reconstruíla? Sí. Vai ser algo verídico? Vai ser algo que pasou? Non. En vez do que estaba sendo e o que ti ves, buscas unha solución para que sexa coherente, non? É negativo? Non. É verdade? Non. No momento que eu transmita eso, vai en min a responsabilidade de decir isto foi desta maneira, non en sentar cátedra, non? Este señor tocaba isto e aquí tocábase isto así. Non. A min pareceme moi interesante, sobre todo para eliminar tamén esa idea que moita xente ten, no? Cando estás en clase e un alumno che di ai, fixen isto mal. Realmente non está facendo algo mal porque está facendo outra cousa distinta a que estamos buscando. E eu sempre incido moito neso e intento deixar claro que, bueno, ti non estás facendo algo mal, ti estás facendo outra cousa distinta a que buscamos. Pero non é necesariamente algo mal feito, non? Porque volvemos a eses medios de expresión e a esa capacidade expresiva que creo que non hai que cortar. E as clases son un medio no que é moi fácil cortar eso, porque buscamos facer isto. E como buscamos facer isto, todo o que se saia dai está mal. E non está mal, son cousas que non son esa, pero non están mal. Poñendo recollidas, pois creo que é unha forma de mostrar de que supostamente saiu ese modelo ao que nos aspiramos e que realmente non están facendo eso. Non? É dicir, estamos intentando imitar a estas señoras pero facendo unha cousa que non facían. Entón, pues, é como fácil de entender que poucas cousas poden estar mal. Aí falaches. A música galega comercial. Eu creo que non hai un motivo, non? Os motivos son moitos. Evidentemente, pues, sí que é certo que a lingua está collendo un camiño feo, non me vou atrever a decir en todo o mundo, pero sí que na península, pues, está habendo como moitas propostas que tiran xa non da tradición de cousas un pouco de antes. E ao final, pues, todo é un pouco cíclico sempre, non? Sempre intentamos imitar un pouco as cousas que viñeron antes e se antes se levaba cantar, bueno, non quero dicir un xeito antigo porque era o xeito que se levaba antes e despois se rachou con iso porque viñeron outros estilos de música, parece que agora como que se está intentando volver un pouco a recuperar, non? Evidentemente mesturado co que xa veu de novo e con as novas influencias, neste caso creo que xeralmente electrónicas. Eu falo pola miña experiencia, non? Eu teño, pues, en Ferrol teño moitos amigos que nin falan en galego, nin están para nada relacionados nin cunha gaita, nin cunha pandeireta, nin co baile, nin para nada, que é algo que lles é totalmente alleo. Sí que de alguma maneira aprecian que a música galega comercial ou a música feita en galego e de Galicia ou de xente de Galicia saia ao mundo. E bueno, ao final as causas non sei, haberá moitas, pero creo que unha delas sí que é un pouco romantizar esa, bueno, porque ao final é algo que para eles é alleo, pero sí que de alguma maneira sinten como propio. E no momento no que esa cousa que ti sabes que che é propia está ali abaixo nun pendello, pues igual non interesa, pero no momento no que está no Withing Center en Madrid xa tamén mola máis e xa che é máis propio, non? Aquí hai moitísimos anos que se canta música en inglés e que a música en inglés foi referencia e a xente non nin fala máis inglés nin aprendimos a falar en inglés nin mellor nin peor, non sabemos falar en inglés, non? Escoitar música en galego non precisamente vai ser algo directamente positivo para a lingua, que axuda, probablemente, pero bueno, creo que iso hai que collelo con pinzas tamén. Creo que hai que ter tamén, pois, bueno, moito cuidado coas referencias que se toman. Se a túa referencia de música tradicional galega é este grupo que o está petando con Chunda Chunda, repito, se ti
és unha persoa totalmente allea ao mundo, a este mundo, eu creo que é un erro de concepto grave. Na miña familia teño exemplos destas persoas que a tradición lle é allea, pero si a viven como algo propio, non? Que lle é allea porque non estiveron en contacto con ela. Ferrol, ao final, a xente que naceu, digamos, na urbe e non no rural, puideron xa, falo da xente de metade do último século para aquí, non? Tiveron unhas influencias xa moito máis comerciais naquela época, que podían ser, pois, rancheras ou habaneras, pero que, de alguma maneira, tamén chegaron da urbe ao rural e ali se adaptaron ás estruturas e o xeito de socializar que tradicionalmente viña sendo, non? Bueno, pois ao final eso non pasou en Ferrol solo, que pasou en moitos outros sitios, pero sí que eu puiden ver que ali como que está, foi algo que petou forte, non? E que as rancheiras en gaita era algo moi habitual e me parece algo interesante, un fenómeno interesante. Teño un familiar que é tío do meu padriño, el é gaiteiro, ten agora 92 anos, chamase Lolo. É un fenómeno, e unha vez, ademais de tocarme moitas pezas ca gaita, tanto tradicionais como deste tipo que acabamos de falar, pois un día cantoume esta peza de Antonio Molina, El emigrante. Tengo que hacer un rosario. Bueno, pois el cambiou a letra porque el é así moi moi inventeiro. E bueno, ademais tamén de cantarme moitos romances, el sabe tamén moitas coplas, por eso para min Ferrol falaba das habaneras e falaba de moitas influencias de fora, pero sí que a tradición, aínda que non se recollese, non seguira tan viva como puido seguir ata hai menos tempo noutros lugares, de alguma maneira sí que perviveu. El cantaba: teño que vivir do conto por non querer traballar, porque na miña casiña xa non me dan nin o xantar. Berran seguido comigo e quérenme acostumbrar, cousa que eu non quixera, nin por todo canto hai. Dicen que por ser manjante non como touciño nin xamón abundante. Eu desde que me casei sonche un home de negocios, pois nin traballo nin como, nin tampouco quero socios. Non me acordo como seguía, pero el inventoulle unha letra